Aquí vedes un oso cuboide. Ben do grego kubok. Cubo e oides. Esta palabra úsase no ámbito sanitario e máis concretamente no eido da anatomía. Cuboide dice igual en castelán, catalán, francés e portugués. Escríbese cuboide cambiando a acentuación. Mais, en inglés e en éuscaro, escríbese cuboide cambiando a súa acentuación. Unha das curiosidades deste oso é que entre o 5 e o 10% das lesións do penocello están relacionadas co oso cuboide. Mais, estas lesións son moi habituales en atletas e en bailarinas de ballet.